Un amigo pídeche que lle fagas un café. Un amigo galego entra na cociña, monta a cafetera e ata lle pide azucre á veciña se non o tes. Un amigo nunca te veu chorar. Un amigo galego chorou contigo por calquera cousa. Un amigo ofréceche o sofá para que durmas. Un amigo galego déixache a súa cama, déitase no chan e non che deixa durmir en toda a puñetera noite, falando contigo. Un amigo pode presentarche á súa nai. A nai dun amigo galego preséntase soa, faiche pasar, diche o riquiño que es e pregúntache: E ti de quen vés sendo? Un amigo pídeche algo prestado e devólvecho aos 2 días. Un amigo galego pídeche algo prestado e á semana olvídaselle que non é seu. Un amigo sabe unhas cantas cousas de ti. Un amigo galego podría escribir un libro coas cousas que lle contaches de ti. Un amigo toca á túa porta para que lle abras. Un amigo galego abre a porta, entra e despois di: "Xa estou aquí". Un amigo é alguén que non te pide nunca comida. Un amigo galego é a razón pola que organizas unha comida. Un amigo pode selo por un tempo. Un amigo galego é para toda a vida.